Ourense en Común é unha iniciativa cidadá que pon en marcha un proceso de confluencia ao que acudan as xentes da cidade dispostas a mudar a actual situación política e social. Queremos construir un proceso participativo, non dirixido, protagonizado polas veciñas e veciños de Ourense. E por iso pomos en marcha unha fase de recollida de apoios. Facemos un chamamento a toda a cidadanía a participar. Entra en ourenseencomun.info e asina para dar apoio a esta iniciativa.